Bien, pues daquela te outra vez a palabra aquí o Alberto Anxet. Non tanto a palabra, sino que sempre nos gusta acabar os actos estes con algún documento de Manuel María. E como eu tiña seleccionado un poema lido por Manuel María, que xa leu Marica Campo, vou escoller outro agora, non? Pero non hai dificultade porque isto escollemos rapidamente aquí. Vou escoller dúas cousiñas. Unha tamén un poema sobre a fala. Imos poñer este poema sobre a fala. Rumor de vehículos de gas e centeiras, rimo de arada, de esfolla, de sementeira, de sacha e de seitura, son de regueiro cristalino e puro entretenidos, sangue, pulso e latexo, vida xa eternizada de todos os galegos que foron, que son e que serán. A nosa nobre fala ten chíos de fachados, forza de trono, lude alborada, tristura de serán e fundura de noite, garda o sudor común nada do traballo dos que teñen sido pobo galego de verdad. Falar é afirmarse, ser fidel a regañas, que este imprescindível para poder erguer un futuro de luz que merecemos. A revelación, o milagre, a posesión e a comprensión enteira de Galicia somente se pode dar a fala, a fundura comunicable da palabra. Non creas o que din os xornás, nin o que berran as estacións de radio, nin os números xeados que traen as estadísticas. Non te fíes tampouco no que se lé nas guías feitas para uso de turistas. Non enchas o teu corazón tan canso e tan velliño coas ponencios de moda. Non lle des creto ninguna propaganda. Non ergas na túa intimidade, no lugar que algún día ocuparon os deuses, a imaxe dun ídolo que pode ser un futbolista, unha estrela de cine, un charlatán, se cais un falso amigo. Recóllete en ti, o pobo meu, medita, chora longamente os teus pecados. E así que esteñes purificado polas vaguas, olla a realidade na que vives e abre para sempre os teus ollos puros cara a luz.